non teño fillos, mais apoio a Semente porque son as escolas modernas do ensino en galego. Apoiar o proxecto MOAS é apoiar o ensino en galego e con unha perspectiva reintegrada. E iso é o máis importante que nos pode acontecer nestes momentos na educación. Apoia o ensino da Semente, porque é o ensino do futuro.